Nun luz calquera, un plan improvisado me leva a topar un escrito. Un corazón magoado desafoga a súa saudade. Un fillo escribe ao seu pai falecido unha carta e a rebola do máis alto da montaña situada na beira do mar. Ese luns calquera, a casualidade ou o caprichoso destino puxo nas miñas mans esta historia. A escribo baseada nesta carta. Ola, papá. Sempre me dicías que as augas deste belo lugar da costa atlántica eran máxicas, porque cambian de cor segundo o momento do día. Eu quedaba horas e horas, cando era neno, embobado, véndoas. Asustábame a idea de volver a velas e non miralas coa mesma ilusión que cando tiña 10 anos, que non esteas para explicarme para que serve cada unha das cousas que construiu o home, ou repetirme que nin o mellor enxeñeiro de camiños conseguiu aínda romper a regra de que todo o que se quita ao mar, este recupérao por outro lado. Volvo aquí, despois de tanto tempo, volvo para purgar as miñas culpas. A brisa mariña acariñame agarimosamente os cabelos. Finxo ser un neno por breves instantes que non teme a nada porque estás ao meu lado. Percibo todas as sensacións de paz e acougo que se fan palpables nesta máxica paraxe. Síntote aquí, onde compartimos tantos momentos que por un tempo se volveron dolorosos. Síntote en min. Ven a miña memoria o recordo dun feito que me impactou profundamente. Unha persoa espallou desde o alto desta montaña as cinzas da súa irmá. Este sitio é sagrado, soubeno dende entón. Quero recuperar a ilusión perdida o día que ti te fuches para sempre. O día que se silenciou o teu alento e eu despedinte cun bico e unha promesa. Fronte a este mar que amabas, pídoche perdón, papá, por incumprir esa promesa. A crueldade da enfermidade arrancoute deste mundo sin darme tempo de asimilalo. Vivir o día a día contigo e ver como o cancro facía estragos en ti foi algo moi duro para todos. A min encheume dunha furia e unha ira contida. A miña ledicia foise contigo, e vivir convertérase en algo indiferente para min. Unha parte importante de min morreu contigo, e esquecín vivir por un tempo. Todas as túas ensinanzas, o teu exemplo como o meu guía, o teu apoio nos meus proxectos, todo o ignorei afogado na miña mágoa, sentíndome unha vítima. O meu amor propio esfumouse como se evapora a auga a 100 graus de calor, no meu caso, de furia. Todo o que saía de min era dor e odio cara ao mundo. O vitimismo era agora o meu compás. Afasteime de todo o que me lembraba a ti para non sentir a túa ausencia. Convertíme nunha persoa mediocre e gris, falto de sentimentos válidos para dar a quen máis me quería. Ela deixoume un día, 2 meses despois da túa morte, cansada de aguantar as miñas culpas cara a todo o meu arredor, incapaz de vivir ao meu lado unha vida de sufrimento carente de esperanzas, de degoiros. Vivir a través dela facíame distanciarme da realidade e non notaba a túa ausencia. A non notar a fatiga de ter que remar nas turbulentas augas da vida, non notaba que ti non estabas. Ti aprendíchesme a navegar, déchesme as suficientes ferramentas a través dos teus valores para saber guiarme polo mar de noite polas estrelas. Estiven cego, deixara o leme da miña vida nas mans doutros. Ela deixoume, e nese momento fun consciente do só que estaba, só co meu quebrado espírito. Miro ao horizonte e respiro unha calma envolvente. A miña mente e o meu espírito comenzan a curar. Aprendín a lección de como xestionar a miña dor, apoiándome nos meus seres queridos e dándolles apoio porque eles tamén te perderon. Non te preocupes, papá, volvín a ordenar de novo a miña vida e comecei a cumprir a promesa que che fixen. Quería que te sentiras orgulloso de min. Extrañote tanto que pensar en ti aliviame a alma. Sinto unha inmensa soidade ao lembrarte. Hoxe remato esta carta que escribín 82 días despois da túa morte. E leoche aquí, na cima desta montaña, fronte a este mar, testemunha das nosas vivencias compartidas, por sempre lembradas. Quérote moito, papá, botareite tanto de menos que non notarei a túa ausencia. Até sempre, eternamente no meu pensamento. O protagonista desta historia é un mozo valente con enquedanzas.
O seu sorriso chegoume ao corazón. Tiven o prazer de compartir con el unha agradable conversa fronte a un descafeinado. A carta volveu ás súas mans, grazas a que asinou cunha inicial e un apelido nas redes sociais atopeina. Grazas pola túa xenerosidade, M.